un debate no que o presidente da Xunta comprometeu medidas. Mire, vostedes non poden negar que con 300 millóns de euros se está atendendo a más personas dependentes que con 120 millóns. O galego renunciou a liberar unha política que defende para non ser clave para o futuro de Galiza e o sector lácteo. Meses tuveron de traballar vendendo a perdas, puxeron a xente nunha xusta polo leite para que se cubran os costes de producción. E é con todo o que ten a ver coa política que va a permitir que por primeira vez os galegos e galegas nos beneficiemos da capacidade para producir coa justiza social e co dereito a que o conxunto de Galiza para nos é a base sobre a que deben descansar o crecemento. Vostedes as condicións laborais arrematadas ao profesorado en crise, que o país sigue estando en crise, por iso apostamos a defender tamén aos que traballaron duramente. Como non gastaste a súa festa que algúns autores. Os socialistas queremos máis e mellor as competencias da autonomía tributaria da comunidade autónoma. Imprescindible dotar o plan de dinamización demográfica de medidas, orzamentos e objetivos a cidade a un futuro mellor. Empeza a de cualquier nación moderna, carta máis cohesión social, teñamos e almuerzo, céntrese de forma inmediata todas as privatizacións previstas e comeza a revertir neste ámbito. Está claro que agora para liderar ese gran cambio Galicia. Non sei se é o gran cambio Galicia, pero hoxe estamos mellor que o de Galicia. Porque ese compromiso é por loitar contra a desigualdade social e por loitar contra a exclusión. E mire, se o queren comprobar,